A Xunta anima a solicitar as axudas do programa e-Bici para mercar bicicletas eléctricas. A delegada territorial na Coruña visitou MC Bikes en Noia, un dos 5 establecementos da contorna adheridos ao programa. A delegada da Xunta na Coruña, Belén do Campo, acompañada polo alcalde de Noia, visitou o establecemento MC Bikes Noia para animar a solicitar as axudas e mercar bicicletas eléctricas con pedaleo asistido ou bicicletas de man híbridas ou eléctricas para cadeiras de rodas, unha modalidade de transporte que ven gañado enteiros nos últimos anos, aumentando considerablemente o número de vendas. Que ao final é unha mobilidade que se está usando moito e a xente pois quere participar moito porque, bueno, ao final é un desconto de uns 500 hasta 700 euros para unha bici de mobilidade urbana que ten que ter certas características, pero, bueno, ao final é unha axudiña que nos mundos que corren eso é bastante bo. Este é o terceiro ano no que MC Bikes participa no programa e-Bici da Xunta. Agardan repetir o éxito da primeira edición, que causou furor entre os compradores. O primeiro ano sí que tuvo moito tirón, que logo se acabou. O segundo ano xa foi un pouquinho máis calmado, pero agora vese que está volvendo a repuntar por eso, porque ao final usou moita xente que antes pois tiña un ciclomotor ou calquera cousa para unha mobilidade ou xente xubilada, pois agora pois para ir dar un paseo e así. Bicis, eso, ao final non unha gama altísima de precio, pero si entre 1.000 e 3.000 euros sí que se move moito ese tipo. Esta nova convocatoria está dotada con 1,7 millóns de euros distribuídos en dúas anualidades, 1 millón en 2025 e 700.000 no 2026. Con esta iniciativa preténdese contribuir a dinamizar o comercio local e estimular a economía dos pequenos establecementos. A bicicleta é dende hai tempo un medio de transporte tan común como, por exemplo, o ciclomotor. Pódese ver nas contornas urbanas, onde cada vez son máis populares. No rural, aínda que pouco a pouco e con algunha reticencia, segue gañando forza. Ao final no día a día, para ir facer a compra, pois para ir a dar un paseo, mesmo aquí pois xente que ten casas na aldea para baixar hasta Noia ou así, ou bueno, ao final pois xente incluso que usa para ir a traballar no día a día. Ao final pois para ir ao traballo aquí ao final pois moitas veces xa te tens que desplazar hacia Santiago ou tal, non vas ir na bicicleta, ou podes ir un día pero non vas ir todos os días, pero sí que ao final para a mobilidade do día a día, pois facer unhas compras, ir a buscar calquera cousa ou un recado, sí que cada vez está habendo moita máis xente que tira por esa. O programa continúa a aposta que dende a Xunta se fai en prol da mobilidade alternativa. e-Bici busca incentivar o uso dun transporte sostible, integrador e saudable como é a bicicleta, especialmente na contorna urbana onde se atopa a meirande parte da poboación. Con este tipo de medidas, o goberno galego busca reducir o uso do vehículo particular nos desplazamentos da contorna urbana, desconxestionando os centros das cidades galegas e reducindo en consecuencia a contaminación ambiental e acústica.